No aquelatorio de hoxe, estamos a explorar as curiosísimas relacións que xurden entre os metais. Aluminio, cobre, neodimio son os protagonistas do noso aquelatorio. E para experimentar que precisamos hoxe? Pois, un tubo de aluminio do que podedes atopar na vosa casa, un tubo de cobre, un imán de neodimio, pero moito cuidado cos dedos porque son moi moi potentes. E un obxecto calquera non metálico que nos sirva para lanzar como estas pequenas boliñas de madeira. Imos explorar. Ben, imos comenzar o noso experimento lanzando estas boliñas de madeira. Lanzamos, normal, as lanzamos polo tubo tamén. Normal tamén, e a gravidade en acción. Probamos no tubo de cobre. O esperado, adeus a boliña. Ben, pero agora imos probar co imán de neodimio. A ver que pasa. Probamos primeiro co tubo de aluminio. E algo está a suceder, porque realmente a caída é moitísimo máis lenta. Probamos co tubo de cobre. Imos ver. En este caso, tamén, moitísimo máis despacio. Diría que isto podría ser un auténtico pesadelo para ser Isaac Newton, porque parece que estamos a desafiar as leis da gravidade. Pero sabedes que eso non é posible. Entón, cal é a explicación científica que está detrás destes experimentos? Cando o neodimio e o aluminio están quietos, non pasa nada de nada. Como podedes ver, non hai ningún tipo de interacción. Pero cando empezan a moverse, a cousa cambia. Por eso, cando lanzamos o imán polo tubo, xorden un tipo de correntes, un tipo de forzas, chamadas correntes de Foucault, que intentan impedir o movimento do imán. De feito, este principio aplícase na freada das montañas rusas e de algúns trenes para intentar conseguir frenadas moi moi potentes, lentas, pero moi seguras. Gustouvos? Pois aínda temos máis no noso aquelatorio de hoxe. Máis exploración con metais.